Vamos a debate en relación coa folga que tamén manteñen os farmacéuticos e farmacéuticas de inspección sanitaria. Como trasladamos na propia iniciativa, pues efectivamente nos últimos anos existe un incremento dos peregrinos e das peregrinas, e sen embargo, falando das fontes que se poden atopar polo camiño, non existe dende o ano 2010, que foi o último xacobeo, ningún estudio da situación destas fontes. Como trasladamos na propia iniciativa, o último foi feito nese ano e estableceu unha clasificación que a verdade que deixa lugar a bastantes dúbidas sobre a potabilidade ou non das augas, non porque este mal feita, sino porque a súa denominación en ocasións pode dar lugar pois a dúbidas. Establecía a diferencia entre augas sen garantía sanitaria, augas aptas para o consumo e augas non aptas para o consumo. Moitas das augas sen garantía sanitaria o son simplemente porque están sen clorar e non porque a auga teña ningún tipo de problema. A realidade é que, obviamente, seis anos despois, parece un pouco imprudente que non se teña feito ningún tipo de analítica ou ningún tipo de estudio da situación destas augas, tal e como denuncia o Corpo de Farmacéuticos Inspectores de Saúde Pública, que son os que realizan os programas de vixiancia sanitaria, neste caso, para as augas de consumo humano na nosa comunidade autónoma. Hai moita xente que pararán esas fontes e beberá das mesmas e, obviamente, estarán expostos, como eles denuncian, a consumir esa auga sen garantía sanitaria. Non se fixo, repito, ningún tipo de control dende o ano 2010 e, como saben as súas señorías, este corpo de farmacéuticos están agora mesmo en folga precisamente porque cantidade de persoal adicado ás tarefas de inspección sanitaria é tan pequeno que realmente non dá para manter actualizados todos os programas dos que se fan cargo, onde mesmo continuaban con esa folga indefinida e o trasladaba tamén na rolda de prensa o preocupante que é que solo teñamos en toda Galicia 62 profesionais para encargarse pois das augas de baño, das augas de consumo, das fontes, da lesionela, dos centros de tatuaxe e de moitos outros asuntos relacionados coa saúde pública. A realidade que les falaban de 9.000 establecementos aos que se teñen que facer cargo son solo 62 profesionais e traballan simplemente en horario de mañán porque non hai profesionais suficientes como para establecer quendas que garantan pois, guardias de fines de semana ou guardias de tarde. Polo tanto, resulta difícil que se cubran os programas que se deberían estar a cubrir. De feito, eles reclaman que na actualidade os programas que están vixentes pois non se están a poder cubrir en condicións axeitadas. Máis se falamos daqueles que ademais levan anos abandonados, como é o caso das fontes, neste caso, do Camiño de Santiago. Este grupo entende que non é normal, xa que o Partido Popular en moitas ocasións ten defendido precisamente o turismo como un sector importante en Galicia en contra ou en detrimento de impulsar outros sectores como pode ser esa recorte no sector industrial, que se manteña nestas condicións. Entendemos que seis anos despois o que non se pode expor a todo ese peregrinos que, segundo a Oficina de Peregrinacións, en 2015 foron máis de 262.000 a unha situación pois, de risco de saúde pública, porque algunhas fontes xa non sabemos seis anos despois en que condicións se atopan. E, por lo tanto, tamén atendendo a que ten relación con esas reclamacións para as plantillas de farmacéuticos e farmacéuticas de inspección sanitaria e tamén con ese dereito que temos de ter control a saúde pública no noso país, reclamamos a Xunta de Galicia que estableza pois, un calendario de inspeccións periódicas das fontes existentes nos tramos que discorren polo territorio galego dos Camiños de Santiago. Lembramos tamén que é precisamente unha reclamación deses profesionais que agora mesmo se manifestan contra a Consellería de Sanidade polas súas condicións de traballo. Máis nada por agora e moitas gracias. Moitas gracias, señora Solla. Para a defensa da emenda de adición, ten a palabra por 5 minutos a señora Cuña. Gracias, presidente. Bueno, pois efectivamente, a auga é un elemento natural imprescindible
para todas as persoas, por suposto, moi especialmente para o camiñante, para o peregrino. As fontes presentes ao longo do camiño nas diferentes rutas xacobeas poden resultar en ocasións non só útiles, sino ata necesarias, e por iso deben de estar controladas.